Ola, alumnado de cuarto da ESO, imos facer agora tamén algo moi cortiño que é representar co GeoXebra unha función logarítmica dependendo da base A. Para iso, pois, nun navegador calquera, escribimos GeoXebra, escollemos o GeoXebra clásico, xa o temos aí, vamos a crear un esvarador, bueno, vedes que está en galego, se non estuvera en galego, poñédelo en galego, vamos a crear un esvarador aquí, co valor A, que vai ser a miña base, e quero que os valores que tome a base sexan do 0 ao 5, de acordo? Porque a base dun logaritmo nunca pode ser negativa. Vale, teño por defecto a igual a 1, pero podo movelo hacia a dereita ou cara a esquerda. Bueno, vou deixar, por exemplo, en a igual a 2. Ben, entón vou a crear aquí a función f de x igual a o logaritmo en base a de x. Para escribir iso no GeoXebra hai que escribir log, entre paréntese, primeiro hai que poñer a base e despois, que no meu caso sería a, e despois unha coma e despois a variable, neste caso x, de acordo? E vedes que doulle a enter, automáticamente xa me ten dibuixada aquí a función logaritmo en base 2 de x, porque a vale 2, pero se eu vou esvarando o valor de a, pois este sería logaritmo en base 3, logaritmo en base 4, logaritmo en base 5, de acordo? E que pasa cos valores de a entre 0 e 1? Pois tamén, sitúome aí e vedes que tamén está logaritmo en base 0,5 de x, hasta logaritmo en base 0,1, logaritmo en base 0 non existe, vale? Logaritmo en base 0,1 de x, etc. Ben, coas formas que coñecemos. Isto é o único que quero que fagades. Como na gráfica anterior, se me poño encima da fórmula da función e llevo o botón dereito, pois hai cousas que quero facer. Unha, dándolle a configuración, é que me ensine non só o nome, sino tamén o valor do obxecto, que sería a fórmula da gráfica. En estilo, pois quero que me poña ben grosa, con mínima opacidade, vale? Para que se vexa ben, xa que é a única función que represento. Ben, aí está. Por último, se queredes, dándolle o botón dereito, podemos animar a nosa función logarítmica, estando o logaritmo en diferentes bases, de acordo? Entón, isto é o que espero que fagades. Bueno, estou pensando que vos vou a encargar que comparedes a logarítmica coa exponencial. Unha vez que teño a miña logarítmica, vou a parar a, vale? Podería escribir unha nova función que se chame g de x, que sexa a exponencial a elevado a x, acordades mayúsculas, acento circunflexo, elevado a x. Sabedes por qué? Porque si esta é a elevado a x e esta é a logaritmo en base a de x, vedes que hai unha simetría respecto da bisetriz do primeiro cuadrante. Esta nova función vouna a poñer tamén con un máximo de grosor e de opacidade, de acordo? Voulle pedir tamén que me escriba a fórmula. Entón, bueno, aquí teño a fórmula de a elevado a x e a fórmula de logaritmo en base a de x. E vedes que son perfectamente simétricas respecto da bisetriz do primeiro cuadrante. Si poño a andar dándolle o botón dereito a animación, bueno, pois vedes que esa simetría é sempre, incluso cando a vale entre 0 e 1, que tamén hai unha simetría respecto, vedes? Respecto da bisetriz do primeiro cuadrante. Bueno, aí é como que move os brazos, vedes? Pero sempre o logaritmo e a exponencial son simétricas respecto da recta igual a x, da bisetriz do primeiro cuadrante. De acordo? Bueno, pois por favor, pintádeme estas dúas funcións e isto é o último que tedes que facer. Veña, gracias, chao.